A alcaldesa de Ribeira convocará a vindeira semana a Xunta Local de Seguridade para abordar o incremento de roubos no municipio. Tamén mantivo encontros coas asociacións de hostaleiros e empresarios para analizar as medidas que están a adoptar en colaboración cos corpos policiais. Que tal, saúdos? Visita da voceira nacional do BNG a Pontevedra. Ana Pontón mantivo un encontro con representantes da formación na cidade e membros do goberno local para analizar a súa xestión marcada, dixo, pola creatividade e a innovación. Solucións, asegurou, Made in Pontevedra, que son Made in BNG e que fan da cidade unha referencia. Peche reivindicativo no IES Cotarelo Valledor de Vilaxoán. Uns 30 docentes convocados pola CIGA pasaron a noite no centro para demandar melloras no ensino público. Piden, por exemplo, a reducción de ratios ou a mellora na atención á diversidade con máis persoal e medios. UPTA, co apoio da UGT, prepara o segundo Congreso Nacional de Relevo Xeracional. O encontro vaise celebrar a mediados de abril en Vilagarcía. Ali abordarán un dos grandes retos estruturais do tecido productivo en sectores clave para a economía local, como os servizos, a hostalería ou a industria. Xa está lista a programación da nova tempada do Pontevedra Capital Gastro no mercado de abastos. Unha proposta variada composta por diferentes microeventos que buscan converter o gastroespazo nun punto de encontro na cidade. Desenvolveránse ata o mes de maio e inclúe novidades como un festival de cinema gastronómico ou un foro de novos talentos da cociña atlántica. E o Pazo de Goián, en Boiro, acollerá entre o 28 de febreiro e 1 de marzo a 19ª edición do Encontro Arqueolóxico do Barbanza. Abordaránse investigacións tan destacadas como os últimos achados da Sima dos Osos na Serra de Atapuerca. Con todo isto comezamos, están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. A alcaldesa de Ribeira convocará a vindeira semana a Xunta Local de Seguridade para abordar o incremento de roubos no municipio. Tamén mantivo encontros coas asociacións de hostaleiros e empresarios para analizar as medidas que están a adoptar en colaboración cos corpos policiais. Unha sucesión de roubos en establecementos comerciais e hostaleiros, vehículos e mesmo atracos a plena luz do día mantén en vilo durante os últimos meses a veciñanza de Ribeira. Dende o Concello están a traballar en coordinación coas forzas de seguridade para implementar novas medidas de cara a unha maior seguridade cidadá. Traballos que xa están a dar os seus froitos, posto que esta mesma semana producíase a detención de 2 persoas como presuntos autores dunha dúcia destes delitos. Imos a convocar a vindeira semana a Xunta Local de Seguridade. Creo que aí temos moitos temas que tratar. Creo que é onde debemos poñer en riba da mesa cales son as posibles non solucións, porque sabemos que é moi difícil plantar unha solución única ante un problema como que temos neste momento, pero si ver as ferramentas que podemos incrementar, non? Como pode ser o aumento do personal, como pode ser o aumento de certas medidas de seguridade para que, sobre todo para que a población se encontre segura, para que a población sepa que as forzas e corpos de seguridade si están traballando, si están buscando lograr esos obxectivos, non, de coller as persoas que están neste momento cometendo infraccións e que esas persoas poidan pagar polos delitos que están levando a cabo. Eu quero transmitirlle á veciñanza esa tranquilidade que si se está traballando e que as forzas e corpos de seguridade do Estado si están realizando un labor que moitas veces non se ve, pero eu podo asegurar que se está levando a cabo e ademais incrementándose nestes últimos días e prestando especial atención a estes incidentes que temos na localidade. Dende a alcaldía xa mantiveron xuntanzas coas asociacións de hostaleiros e empresarios para transmitirlle as xestións que están a realizar. Seguirán a demandar así mesmo o incremento do catálogo de axentes da Comisaría de Ribeira para atender as necesidades de toda a poboación e reducir os índices de delincuencia no municipio. Eu a Asociación de Empresarios llevo a trasladar o mismo que lle trasladei esta semana tamén a Asociación de Hostaleiros cos que me reunín, esa posta a disposición do que é o goberno municipal para poder tomar calqueira tipo de decisión que estea nas nosas mans para rebaixar esta tensión na que nos atopamos nestes momentos. Para eso, como digo, vamos a convocar a Xunta Local de Seguridade. Agardamos de aí poder trasladar a súa delegación do Goberno
pois cales son os resultados ou os hitos que queremos conseguir e, polo tanto, un deles estou segura que vai a ser que se incremente o catálogo da Policía Nacional de Ribeira. Peche reivindicativo no IES Cotarelo Valledor de Vilaxoán. Uns 30 docentes convocados pola CIGA pasaron a noite no centro para demandar melloras no ensino público. No encerro participaron tamén familias e alumnado. Demandan, por exemplo, a reducción de ratios ou a mellora na atención á diversidade con máis persoal e medios. Mantas e sacos de dormir no IES Cotarelo Valledor de Vilaxoán para demandar melloras no ensino público. Este é un dos 15 centros de todo o país nos que a CIGA organiza peches reivindicativos para visibilizar o conflito laboral que manteñen coa Consellería de Educación. Con eles, a Central Nacionalista busca descentralizar un conflicto que din afecta a toda Galicia. Tirar tamén un pouco da creatividade para pedirlle a esta Consellería que se senta a negociar coa representación maioritaria do profesorado, que é con quen ten que negociar as condicións de traballo. Sobre a mesa demandas como a reducción de ratios ou a mellora na atención á diversidade. Este centro ten 1.113 alumnos e alumnas para unha só orientadora. É imposible facer o traballo nesas condicións. Piden tamén máis persoal. Está moi ben comprar ordenadores, pantallas, pero aquí o que necesitamos son medios humanos para atender o alumnado, porque precisamente a falta de profesorado que máis o sufre é o alumnado que máis o precisa. No peche de Vilaxoán participaron ao longo da noite uns 30 docentes arroupados por familias e alumnado de toda a comarca. Estamos moi orgullosos de que haxa tanta xente nova e concretamente neste centro, tanto profesorado que leva poucos anos na docencia e que está apoiando con moita forza as nosas reivindicacións. Fano desde o comezo desta loita. Tamén ponen valor que as familias e o alumnado tamén están manifestando cada vez máis o apoio que nos queren transmitir. Logo de dormir no centro, esta mañá organizaron un acto informativo coincidindo co horario de entrada e o inicio das actividades lectivas. As protestas por parte da CIGA van continuar a partir de agora cos martes negros, cos que queren explicar á comunidade educativa os motivos polos que manteñen aberto este conflito con educación. E protesta dos traballadores dos grupos de emerxencia supramunicipais en Pontevedra. Primeiro concentráronse ás portas do Pazo da Deputación para a continuación asistir ao pleno provincial. Ali vivíronse momentos de tensión cando afearon o PP a falta de medios e os recortes de persoal. Antes de que iso ocorrese, o presidente da Deputación e líder do PP provincial limitábase a dicir que o organismo provincial non ten competencias sobre os GES e que respectaba o seu dereito a manifestarse. Logo están os GES, que son supramunicipais, e iso, pois que nós, como Diputación, non temos competencias absolutamente en nada. Eu, si decir que respeto, por suposto, todo tipo de reivindicación e demais, fágase donde se faga, sempre, lóxicamente, co máximo respeto a todos, as institucións, aos edificios. E o BNG volve denunciar o desmantelamento da sanidade pública na comarca de Muros e Noia. A través de varias iniciativas reclamarán o reforzo de persoal de atención primaria en todos os concellos, tamén a mellora de infraestructuras que presentan importantes deficiencias como nos centros de saúde de Noia, Porto do Son ou Mazaricos. O BNG volve a poñer o foco nas eivas da sanidade pública, neste caso referidas á comarca de Muros Noia. Segundo os nacionalistas, non existe ningún centro de saúde nesta comarca que teña cuberto o 100% do seu persoal médico, unhas carencias que aumentan día sí e día tamén, o que provoca un recorte de servizos e a saturación dos centros. Temos denunciado en outras ocasións, ao longo destes últimos anos, como se foron recortando servicios paulatinamente, como, por exemplo, a pediatría en Muros, a pediatría en Outes, a pediatría en Lousame. Temos denunciado como se foron recortando os servicios de matrona tamén en diversas localidades, por exemplo, o caso de Outes, onde estuvemos ali varias veces con este problema, e donde se foron centralizando tamén as urxencias da inmensa maioría dos centros de saúde da comarca neste PAC de Noia. Claro, un PAC que está recibindo pois as urxencias prácticamente de toda a comarca ou gran parte delas e, polo tanto, está absolutamente saturado. E fronte a isto, o que vemos un Partido Popular que sigue coa súa folla de ruta, sigue con un modelo que o que está é deteriorando a sanidade pública, cunhas políticas destinadas a seguir deteriorando a sanidade pública e que o único que consigue é que
quen vai para adiante é a sanidade privada. Os nacionalistas insisten tamén na necesidade de dotar a comarca dunha ambulancia medicalizada, unha bella reivindicación dos concellos da zona. Démonos conta que estamos a falar dunha comarca que supera os 50.000 habitantes e siguen mantendo unha única ambulancia. Cuestión que para nós é absolutamente inadmisible, porque efectivamente, se a ambulancia temos, por exemplo, na outra punta da comarca, como pode ser no concello de Mazaricos, se ocorre algo na parte máis cercana a Noia de Porto do Son, pois evidentemente esa ambulancia ou non está porque está utilizándose ou non chega a tempo e logo pasan cousas como as que leemos todos os días na prensa. O BNG queixase tamén do estado de deterioro no que se atopan as instalacións dos centros de saúde de Porto do Son e Noia, preguntándose que hai dos proxectos de construción dos novos ambulatorios, tantas veces anunciados dende a Xunta. Tamén sabemos que hai un plan por parte da Xunta para desenvolver un novo centro de saúde, pero un centro de saúde que non sabemos cando se vai a poñer a súa primeira pedra e que despois tampouco sabemos canto vai ser o tempo para que se construa. E, pois entendemos que estamos falando nun mínimo, e digo nun mínimo de 3 ou 4 anos, e isto implica que o actual centro de saúde, por moito de que vai haber un novo, non pode estar nestas condicións que, bueno, simplemente é botar un ollo á súa entrada, pois xa nos podemos imaginar como poden estar algunhas estancias no interior. Por todas estas cuestións animan a veciñanza a participar este vindeiro domingo, ás 12, en Santiago, na multitudinaria movilización convocada pola plataforma Sanidade Pública, coa que agardan poñer fin ás actuais políticas de recortes do Partido Popular na Xunta, que o que busca é un deterioro da sanidade pública en beneficio da sanidade privada. Visita da voceira nacional do BNG a Pontevedra, Ana Pontón mantivo un encontro con representantes da formación na cidade e membros do goberno local para analizar a súa xestión marcada, dixo, pola creatividade e a innovación. Solucións, asegurou, Made in Pontevedra, que son Made in BNG e que fan da cidade unha referencia. A creatividade, a innovación e a confianza no país son os tres ingredientes que, segundo a voceira nacional do BNG, fan diferente o modelo de xestión do goberno local de Pontevedra, algo que fai da cidade un referente. Que en Pontevedra non só temos un bo goberno que está pensando en como mellorar a vida das persoas, sino que ademais é un exemplo de como se pode deixar atrás, non, pois as rutinas, fórmulas que non dan solucións aos problemas e como apostando realmente pola creatividade, pola innovación, somos capaces de transformar en positivo esta cidade, facela un referente internacional e, o máis importante, facer que Pontevedra sexa cada vez un lugar no que se vive mellor e con máis calidade de vida. O proxecto de promoción da cidade buscando nichos propios a través da celebración de eventos, o modelo urbano, os modelos de xestión da auga e dos residuos, a rexeneración do Gafos ou o coche de punto son algúns dos exemplos postos por Pontón para poñer en valor o traballo do equipo de Miguel Anxo Fernández Lores. Vemos como aquí, ademais, non, pois foron capaces de poñer en marcha esas solucións Made in Pontevedra, que eu tamén digo, detrás do Made in Pontevedra, pois está o Made in BNG, non, que é pois a confianza no país e creer que pois desde aquí somos capaces de facer grandes cousas e neso pois é tamén pois no que eu aprendo de Pontevedra, non? Pois a pensar en grande e a facer que as ideas sexan realidade, que me parece o máis complicado en política. Pola súa banda, o rexedor pontevedrés celebrou a visita de Pontón e defendeu que ao seu equipo lle gusta pensar Pontevedra en grande. Gústanos pensar Pontevedra en grande, como fala sempre ela de pensar Galiza en grande, e neste sentido, pois a experiencia e a innovación que aplicamos á política municipal en moitos aspectos pode ser de alguma maneira de inspiración tamén para outras cidades e para outros concellos, non? Ademais de Fernández Lores e de varios concelleiros do seu goberno, a este encontro coa voceira nacional do BNG asistiron o deputado Luís Bará e a responsable local Sabela Bará.
Máis cousas, no que vai de mandato en Vilagarcía instaláronse máis de 3 kilómetros de novas tubaxes de saneamento e pluviais. Este venres o alcalde fixo balance das últimas actuacións, cifrando investimento en máis de 1 millón de euros. Alberto Varela apuntou que se viron beneficiadas máis de 300 vivendas de 12 lugares e parroquias a través de 23 obras deste tipo. A previsión do goberno municipal, avanzou o alcalde, é seguir nesta liña con proxectos tan importantes como os da Rúa Bouzada Baixo en Sobrán ou Esperanza no Carril. Se levan feitas, como decía, neste mandato 23 actuacións, non estou falando de actuacións menores, de 23 actuacións moi importantes en 12 lugares e parroquias do noso concello. O número de vivendas beneficiadas nestas actuacións de tubaxes das tripas de cidade son 316 vivendas, porque temos, dende logo, estudiado. Se levan cambiados en metros lineais de renovación de tubaxes 3.166 metros, que, dende logo, pois é unha extensión moi importante para o noso concello. Hai que seguir, hai que continuar, pero o esforzo que se le ha feito, dende logo, é importante. E a inversión total que se le ha feito neste mandato solamente de tubaxes, de renovación, como decíamos, de as tripas da cidade, supera 1 millón de euros. E a Corporación Municipal da Pobra acordou destinar os 552.000 euros correspondentes ao Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña para este 2026 a gasto corrente. Buscan así garantir o correcto funcionamento dos servizos básicos municipais. Na sesión plenaria celebrada este xoves tamén aprobaron reservar os máis de 221.000 euros correspondentes ao Plan Complementario de 2026 para a remodelación e modernización do Parque Infantil do Castelo. Dende o equipo de goberno indicaron que a actuación permitirá renovar e actualizar os elementos existentes, mellorando a área de xogos e ampliando a súa capacidade, así como a diversidade de xogos disponibles. O proxecto pon especial atención na incorporación de novos elementos en barreiras en un deseño máis atractivo e inclusivo, pensando nun amplo rango de idades. Trátase dunha zona moi frecuentada e que forma parte dos atractivos do centro do concello. E Boiro destinará a totalidade do POS a gasto corrente. A Corporación Municipal aprobaba a pasada tarde a proposta do Executivo que inclúe no Plan Complementario a execución da rede de saneamento e depuradora de Cures. O Concello de Boiro destinará o máis dun millón de euros que lle corresponde do Plan Único da Deputación da Coruña a gasto corrente. O Executivo local quedouse só para sacar adiante a proposta no pleno celebrado a pasada tarde, cos votos en contra de PP e Boiro Novo e a abstención do BNG. Para esta anualidade, igual que xa fixemos en outras ocasións, na anualidade anterior, o gasto vamos a utilizar, estes cartos vamos a utilizar para gasto corriente. Para gasto corriente. Non para algo que non se sepa para que é, porque na tablita ao que facían referencia está o alumeado e o saneamento, que son servicios de competencia municipal que a Diputación nos permite utilizar este POS para cubrilos. E xa, como temos falado en outras ocasións, isto que nos permite? Isto permítenos liberar cartos do orzamento, porque esos servicios os hai que cubrir, permítenos liberar esa cantidade dos orzamentos e poderla utilizar de forma libre por parte do Concello, sin atender nin a tempos de outras administracións, nin a criterios técnicos de outras administracións. Facémola de forma autónoma e é un mecanismo que funciona e o vamos a seguir a facer. Na mesma proposta aprobouse tamén incluir no Plan Complementario do POS a dotación de saneamento e construción da EDAR de Cures, proxecto que ascende a 665.000 euros. Estamos agora en Noia, e o Concello, a través da Concellería de Seguridade que dirixe Luís Alamancos, acaba de instalar 3 novas cámaras de vixilancia nas principais entradas e saídas da vila, co obxectivo de reforzar a seguridade cidadá e mellorar a xestión do tráfico. Segundo indican dende o Concello, esta actuación permitirá apoiar o labor dos corpos e forzas de seguridade, contribuindo á prevención de roubos, actos vandálicos e outros incidentes, así como á mellora da seguridade viaria. Dende
Dende o Concello quixeron aclarar tamén que o sistema cumpre estritamente coa normativa vixente en materia de protección de datos, garantindo en todo momento a privacidade da veciñanza. As imaxes son tratadas conforme a lei e o seu uso queda limitado exclusivamente ás funcións de seguridade e tráfico. A medida terá continuidade nos vindeiros meses, xa que non se porán novamente en funcionamento outras cámaras na vila que actualmente non funcionan, coa fin de optimizar os recursos existentes e mellorar a cobertura do sistema. E a volta da publicidade coñecemos os detalles desa programación do Pontevedra Capital Gastro que preparan pro mercado de abastos da cidade. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. UPTA, co apoio da UGT, prepara o segundo Congreso Nacional de Relevo Xeracional. O encontro vaise celebrar a mediados de abril, os días 14 e 15, no Auditorio Municipal de Vilagarcía. O relevo xeracional, explican dende UPTA, é un dos grandes retos estruturais do tecido productivo en sectores clave para a economía local, como os servizos, a hostelería ou a industria. Sectores engaden que sosteñen gran parte do emprego e da actividade económica cotiá. A falta de relevo en determinadas profesións non só implica unha ameaza para o tecido productivo, senón que tamén impacta directamente na vida económica e social de moitas zonas. No Congreso analizarán todo isto poñendo o foco en colectivos estratéxicos que están chamados a protagonizar ese relevo, o alumnado da FP ou as persoas emprendedoras inmigrantes, por exemplo. O Congreso afondará tamén nos instrumentos precisos para garantir a continuidade empresarial, abordando a transmisión de negocios. Hablar de más de 78.000 personas que desaparecerán del mercado laboral va a significar un problema, no solamente desde el punto de vista de las personas que se van a jubilar, sino desde el punto de vista del parón que se puede producir en la economía. El parón por la falta de relevo generacional. Por eso, desde UPTA hemos querido poner en marcha, poner en funcionamiento la idea primaria que ya hace más de 2 años empezamos a trabajar, que era planificar, estructurar un plan de relevo generacional a nivel nacional, a nivel autonómico y creemos también que a nivel local. Es fundamental que todas las administraciones participen. E o Concello de Boiro convoca un novo proceso selectivo para a confección dunha bolsa de emprego de oficial de obras e servizos municipais correspondente ao grupo C2 cun sistema de acceso de oposición libre. O prazo de presentación de solicitudes estará aberto dende este venres cun prazo de 10 días hábiles. Os contratos de traballo formalizaránse baixo a modalidade contractual laboral temporal que se considere axeitada pro caso de sustitucións e ausencias ou reforzos. As solicitudes poden presentarse no Rexistro Xeral ou sede electrónica do Concello xunto coa documentación requirida. As bases e toda a información sobre este proceso xa están dispoñibles en boiro.gal. Máis cousas, o Pazo de Goiáns, en Boiro, acollerá entre o 28 de febreiro e 1 de marzo a 19ª edición do Encontro Arqueolóxico do Barbanza. Abordaránse investigacións tan destacadas como os últimos achados da Sima dos Osos na Serra da Tapuerca. Un ano máis, Boiro volverá a converterse en capital da arqueoloxía cos encontros que se celebrarán no Pazo de Goiáns a última fin de semana de febreiro. Nesta 19ª edición serán 11 as conferencias programadas a cargo de 15 recoñecidos expertos no campo da arqueoloxía a nivel autonómico e nacional. Como todos os anos, empezamos as xornadas con representantes a nivel de España. Neste caso, abrirá as xornadas Ignacio Martínez, falando neste caso da Sima dos Huesos. Seguirálle nesta ocasión Antonio Salas. E despois pola tarde, como todos os anos, neste caso chegarán os temas a nivel de ámbito galego. Falarse, por exemplo, da Torre de Meira, tamén se falarán de 2 intervencións realizadas aquí, na Serra do Barbanza, unha delas que, na Alta Idade Media, ao xeral, na Serra do Barbanza, e a que se levou a cabo nas Mamoas, principalmente no Concello de Boiro. E o domingo, neste caso, finalizaremos da man de 3 mulleres que nos traerán diversos temas. Neste caso, un destacado sería a vida cotidiana no xacemento de Calajoyut.
Estamos moi agradecidos porque todos os anos temos uns invitados especiais, uns invitados que levan moitos anos traballando en este aspecto patrimonial e que ademais, bueno, pues cada un deles pois sempre ven a poñer o seu graniño de area con moito interés e con moito entusiasmo ao noso concello. Así que nós, dende aquí, darlle as gracias a todos os que veñen este año e os que pasaron por aquí durante 19 anos. Ademais das conferencias que se desenvolverán durante toda a fin de semana, o programa inclúe varias saídas de campo ao Mosteiro de San Xoán de Poio, a Illa de Tambo e o xacemento da Corte do Santo na Pobra o 7 e 8 de marzo. Os interesados en participar xa se poden inscribir a través da web centroarqueolóxicodobarbanza.org, tanto na modalidade libre como certificada para estudantes e docentes da Universidade de Santiago. O límite de prazas é de 150. E o Concello de Rianxo pecha esta fin de semana a programación deseñada co gallo da celebración dos actos Castelao cando se fan 140 anos do seu nacemento. Vaino facer con varios actos este sábado nos que colabora tamén a Fundación Castelao. Pola mañá, ás 12, terá lugar a tradicional ofrenda floral no Paseo da Ribeira fronte ao busto do insigne galeguista, coas intervencións das autoridades e o acompañamento musical a cargo do grupo tradicional Fogo Fatuo. Os actos terán continuidade no Pazo do Martelo coa presentación do cadro Castelao da serie Giban doado á Fundación Castelao polo artista Fernando Yáñez. Xa pola tarde, ás 8:30, na Casa da Cultura da localidade, faránse diversas lecturas cunha selección de textos do alumnado do IEX Félix Muriel, participante no certame literario Un velao con Castelao de Nós Diario. E saiban tamén que faleceu o pai de Rafael Louzán, o actual presidente da Real Federación Española de Fútbol. José Louzán Guimil falecía este xoves en Ribadumia aos 83 anos. Logo de coñecerse o seu pasamento, foron moitas as institucións e entidades vinculadas ao deporte que amosaron o seu pesar. Entre elas, a Real Federación Galega de Fútbol e distintos clubes da nosa contorna. Un deles foi o CD Ribadumia, co que Louzán Guimil estaba vinculado. O funeral e enterro tivo lugar esta tarde na parroquial de Santa Baia. O Concello de Pontevedra ten lista a programación da nova tempada do Pontevedra Capital Gastro no Mercado de Abastos, unha proposta variada composta por diferentes microeventos que buscan converter o gastroespazo nun punto de encontro para toda a veciñanza. Desenvolverase ata o mes de maio e inclúe novidades como un festival de cinema gastronómico ou un foro de novos talentos da cociña atlántica. Pontevedra ten listas novas propostas para encher de actividade o mercado. O proxecto Pontevedra Capital Gastro volve con forza cunha segunda parte da programación que se estenderá ata o mes de maio. Unha aposta decidida por converter o mercado de Abastos, xa o dixemos, pois no epicentro da cultura gastronómica en Pontevedra. Son moitas actividades, un número considerable que van a facer que nos vindeiros meses o mercado sexa un punto de referencia obrigatoria. Unha das actividades é a aposta por poñer en marcha un festival de cinema gastronómico. Serán 12 sesións entre o 3 de febreiro e o 10 de maio e contará coa colaboración de restaurantes da cidade. Neste caso, este festival se vai a repartir ou vai a ter a seguinte estructura. Vamos a recibir a xente con unha pequena degustación vinculada ao filme para as 30 primeiras persoas que cheguen. Faremos unha proxección dos filmes e despois teremos un coloquio con restauradores e restauradoras locais. Outra das novas propostas é o Foro de Novos Talentos da Cociña Atlántica. En colaboración co Centro Integrado de FP Carlos Oroza, desenvolverase do 5 de febreiro ao 6 de marzo, con charlas, show cookings, música e catas comentadas da de Rías Baixas. Por exemplo, o 5 de febreiro podemos dicir que teremos unha charla inspiradora con Antonio Novas de Trasmaio, que creo que é un dos restaurantes que máis están soando e con moitísima proxección.
teremos un concurso de novos chefs da cociña atlántica con produtos mariños que van a facer unha pequena demostración culinaria. A programación arranca mañá mesmo. Será da man dos mercados creativos que se desenvolverán tamén os días 14 e 28 de febreiro, 14 e 28 de marzo e 11 e 25 de abril. Na xornada deste sábado, a temática será a ilusión. Vamos a ter a 30 expositores e expositoras amosando o mellor da artesanía e do deseño galego, aparte dun obradoiro para crianzas, que simplemente se ten que ir e ver se hai prazas para poder meter os nenos e as nenas, na que crearán variñas máxicas. E como sempre, pecharemos a sesión vermú, en este caso, co grupo El Cuarto de Tula. Ademais, o mercado de emprendemento incorporará novas iniciativas. Son Artesa Saudable, encabezado por Sonia Iglesias Cancela, especializada en panadería vegana e sen glute, e A Morena, de Cristina Rodríguez, dedicada a marmeladas vexetais artesás con baixo contido en azúcar. É un club de lectura no que a protagonista é Pontevedra e a proposta que retoman dende o Concello. O programa chamase Ler en Pontevedra e xa ten previstos 5 novos encontros con lectores o último mércores de cada mes entre febreiro e xuño. Serán ás 7 da tarde. Ademais de comentar o libro escollido para cada sesión, a proposta completase con conversas coas autoras das obras. Son Fina Casalderrey coa muller Xabaril, Sara Vila co Incendio, Eu son de aquí e de alá, de Tamara Andrés, e 12 voz de Megafonía de Xesús Constenla, que acudirán a diversos espazos culturais da cidade para conversar cos participantes. Pechará o ciclo Manuel Lourenzo o xoves 25 de xuño cunha camiñada pola cidade a partir da obra Cegoñas no fondo da ría. Ademais, o Concello pon en marcha un obradoiro de creación literaria, Escribir en Pontevedra. Será entre marzo e abril a cargo do escritor Manuel Lourenzo, con 15 prazas disponibles. Para participar nas dúas actividades é preciso inscribirse na páxina web apuntate.pontevedra.gal. Temos que xuntarnos para ler de libros, para falar de libros que teñen a Pontevedra no centro. É o noso clube de lectura centrado en Pontevedra. Ben porque son autoras ou autores de Pontevedra no sentido máis amplo, ou ben porque a súa temática é Pontevedra. Unha experiencia literaria cunha proposta concreta na que traballar e desenvolver esa proposta. O sea, non un campo aberto ao 100%, sino dando uns límites, unhas pautas para que as persoas que participen coincidan nunha serie de cousas, pero ao mesmo tempo a enfoquen desde o seu punto de vista personal, en canto, xa digo, ao enfoque, digamos, de xénero, de estilo, de tratamento, de dimensión, personaxes, todo o que compón o que se pode analizar como elementos da narrativa. Eso sería un enfoque especial, vivir unha experiencia de creación literaria. A partir do 2 de marzo abrirá o prazo para que as familias poidan solicitar unha praza para a rapazada nos campamentos da Lanzada da Deputación de Pontevedra. A Xunta de Goberno Provincial aprobou este venres as bases para este ano, pero que van destinar uns 450.000 euros. O igual que na edición do pasado verán, vanse habilitar 1.540 prazas para nenos e nenas da provincia nados entre 2013 e 2018. Trátase, como ben sabedes, un dos nosos programas estrela, así que apuntade ben as datas. Tanto nais, pais, nenos e nenas, o prazo para inscribirse do 2 de marzo ao 20 de marzo. Será o período no que abriremos para que se poida solicitar unha praza no campamento da Lanzada. E do 13 ao 18 de febreiro, Cambados estará de Entroido. A programación arranca co xa clásico concurso A túa cara sóame na praza de Alfredo Brañas, coa colaboración dos locais hostaleiros da zona e zona centro. En total vanse a repartir uns 400 euros en premios. O sábado 14 no Parque de Torrado teñen programado un completo festival con música, xogos, obradoiros e hinchables. Ademais, tanto o sábado como o domingo haberá concertos de Tequirisi e Dani Barreiro, grazas tamén a zona centro. Tamén ese domingo terá lugar o prato forte da programación co desfile de carrozas dende Santomé a Fefiñáns.
Un día importante que aínda será máis grande porque o día seguinte, o luns 16, é festivo en Cambados, o que fai que o Concello decidise alterar un chisco a programación levando a esa xornada os bailes de adultos e infantil. O martes terá lugar o concurso de comparsas e o Entroido pechará o mércores co enterro da sardiña, este ano coa queima do Regulamento de Control da Pesca da Unión Europea. Sempre somos ter como alrededor de 20 carrozas participantes, os premios son moi cuantiosos, igual que o ano pasado, e ademais pois contaremos ca animación contratada polo Concello, batucada, zancudos, autos locos, distintas figuras hinchables, non, que farán pois un desfile, eu creo que dos máis chamativos, non, que hai na comarca, non? Este ano, ademais, o domingo, eu creo que xa de por sí o día grande do Entroido vai non ser máis aínda, porque o luns 16 é festivo en Cambados, non? E entón, precisamente, porque o luns 16 é festivo en Cambados, alteramos un poquinho a programación no sentido de que os dous bailes, tanto infantil como juvenil e adulto, os concursos de disfraces, farémolos eses dous o luns festivo no Salón Peña, empezando ás 5 da tarde e acabando xa á noite, non? Pois así, co Entroido petando xa a nosa porta, marchamos. A actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Pasen bo fin de semana. Adeus.